A doutora Sonia Eira recibirá o premio Ramiro Carregal de Cardioloxía o vindeiro 8 de xuño. O proxecto laureado aborda terapias preventivas con medicina de precisión. O Premio Internacional Ramiro Carregal de Investigación en Cardioloxía cumpre xa a súa 7ª edición e nesta ocasión a investigadora Sonia Eiras foi a gañadora deste prestixioso galardón. O xurado confirmou que este recoñecemento, dotado de 30.000 euros, vai destinado ao proxecto liderado por Eiras e titulado Medicina de Precisión en pacientes con graxa epicárdica disfuncional asociada á enfermidade coronaria e as valvulopatías máis frecuentes no noso medio. A través del buscan identificar a pacientes con patoloxía valvular asociada á acumulación de tecido adiposo epicárdico disfuncional con biomarcadores e mostras de imaxe non invasivas para orientar o risco a padecer estas enfermidades. O proxecto aborda o desenvolvemento de estrategias terapéuticas preventivas que reduzan este tecido disfuncional, polo que os pacientes afectados poderían beneficiarse de fármacos eficaces na modulación inflamatoria. Sonia Eiras, doutora en Bioloxía e líder do Grupo de Cardioloxía Translacional do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, IDIS, recibirá o galardón o vindeiro 8 de xuño. A gala desenvolverase no Hotel Monumento San Francisco a partir das 7:30 da tarde.